Os estudantes do IES Ángel Fole de Lugo contan desde hoxe cunha nova ferramenta para a súa organización, unha completa axenda deseñada polo alumnado e vinculada á igualdade entre sexos. Deputación e Concello colaboraron co centro para sacar adiante o proxecto. Todo o que se faga en materia de igualdade, en materia de impulsar que academos unha igualdade real e efectiva, é unha normalización, unha situación de normalidade, sin necesidade de facer pois reivindicacións puntuais, será benvido. E todo é necesario porque queda moito por facer en materia de igualdade. Que parta esta iniciativa dun centro educativo que parta en temas de igualdad, pois creo que mostra que vamos polo ben camiño, que temos moito traballo todavía que facer, hai moito recoñecemento que facer ás moitas mulleres que teñen loitado moito por esa igualdad que hoxe en día aínda non é efectivo. Vemos como en temas de violencia de género queda moito camiño por andar e por facer. A elaboración das axendas entra nun programa no que o Ángel Fole leva traballando varios anos, chamado Por 365 días de respecto e igualdade, do Plan Proxecta a prol da igualdade. O leitmotiv pois é un pouco centrase nas, digamos, nas rúas que levan nome de muller, e investigaron os rapaces e esas mulleres e fixeron un traballo un pouco creativo, fixeron un roeiro interactivo, fixemos un concurso, temos as placas por todo o centro, non? Cas rúas puxemos nome aos corredores, non? Con eses nomes de mulleres para que as teñan sempre visibles. A edición e impresión dos 500 exemplares da axenda foi elaborada pola Deputación de Lugo.